Boas Ángeles, ou, bueno, ou prefires que te chamemos a nena, como te chaman aquí? É igual, me igual. Pois imos comezar coa pregunta que facemos aquí sempre, que significa para ti a palleira? A ver, a palleira, pois é unha cousa moi boa porque é onde se conservan os frutos, as patatas, as cebolas, os allos tamén, consérvase toda a humedad, e máis dos ratones que non vayan ali, arriba. Hai unha escaleira para subir que se guarda dentro, porque se deixa fora posta, pois eles van buscar. Claro. Unha cousa moi importante, moi boa, pero claro. E tes algunha palleira así en particular túa ou algunha relación con algunha palleira? Si, estou usando unha que xa era do meu bisabuelo e xa é do 1880, esa palleira. E despois, cando repartiron a herencia, tocoulle a un primo do finado do meu pai. En ese tempo ele non tiña o que custou a palleira, 5.000 pesetas, daquela, nos 50 e tantos. E comprou na ali un veciño que está na Argentina, agora xa falleceu. Pero sempre a poseín eu, sempre me deixou a min guardar as cousas, está fecha. É importante porque así é da familia, xa de fai moitísimos anos. Eu quería adquirila, pero non a quero vender. Vamos a ir así un poquinho pola túa infancia e vemos aí unha nena entre as mesas dun restaurante. Como foi aí a túa infancia? A ver, a miña infancia hasta, a ver, ben, estou unha infancia feliz, claro, despois, cando empecé xa fun á escola aos 6 anos, e despois fun aos 13 anos, fun ao Instituto de Pontevedra, hasta cuarto de bachiller, pero claro, como iba de noite, pois traballaba, despois empezou a cousa a ir un pouco tal, bueno, xa deixei. E traballando sempre no restaurante hasta que me casei, estou aos 20 anos. Sempre no restaurante desde pequeniña? Si, e máis ainda iba á playa, de pequeniña non, despois dese tempo. Compaginabas aí as dúas cousas? Eso es. Bueno, os berberechos, cando había, íbamos xa de noite, de día, todo, e xa íbamos de pequenos, si. Que había moitos que non hai. E como me dicías antes, gustábache moito estudiar e continuaste os estudios en Pontevedra. Si, no instituto. Que nos podes contar aí dos teus estudos? Pois os meus estudios, ben, a ver, o que menos me gustaba eran as matemáticas. Agora o resto, geografía, historia, o inglés, nunca o suspendín tampouco. Carai. Todo, gimnasia, as labores, moitas cousas. Ben, pero claro, despois había que fun suspendendo algo, porque claro, non se podía unha cousa mala outra, todo xunto non se podía. É así, e gustábame, claro. Como a cultura general, entendes? Porque despois, ao chegar a ese cuarto, se aprobabas, para ir ao magisterio, eso, tiñas que facer unha reválida, que chamaban daquela, nese tempo. Mira que te estou falando do 63, do ano 63, 64, si, do 67, ou si. Si. E o inglés dábaseche bastante ben aí? Si, si. Ainda me acordo de moitas. Non sei facer as frases ben como eso, pero os números e moitas cousas ainda sei. Si? Si. Good morning, buenos días. Si, máis cousas. E gustábache, en xeral, non? Si, gustaba. Si, máis que me gustaba é a geografía, a historia, iso gustábame moito. Pero claro, había que traballar tamén e Aí está. Era complicado. Acostarse tarde, levantarse temprano. Gustaría terche seguido aí estudiando? Bueno, pois claro que me gustaba, pero despois xa non se pudo, porque daquela era un tempo difícil, que non había como agora. Había que traballar. Se che digo el hereje, que se che ven á cabeza?
Iso foi unha película que se rodou aquí en Combarro. Eu participei un pouco, tiría 7 ou 8 anos, por aí non tiña máis. Eli frente á iglesia de San Roque, naquela casa onde vivera o escritor. Sí. Sabes, na barandilla aquela, só é unhas pila de Florinda que ti, no, que nos vive Marín, pero vivía ali sentada Loliña. E si dúas rapazas arrimadas e si a barandilla, pagáronos daquelas 5 pesos, que eran 25 pesetas. Bueno, ainda vos pagar. E non comemos, pasamos sin comer, pero iso foi bote de conta cantos anos. Sí, claro. Botelle do 58, 57, 58. Entonces, nese tempo, só unha peseta xa eran moitos cartos. Aí está. E falábades algo na película? Chegabades... Non, ali non falamos nada, nada máis que ali así a contemplar, cando chegaban ali con así un crucifijo, entraban na iglesia e todo, así, eu paso que estou vendo. E quero daros a moitas películas. Sí. E gustouche? A sonata, sí, bueno. Bueno, eras pequeniña. Pois ganar os cartos xa non tiñamos e xa íbamos contentas. Claro. Claro. E cando eras nena, Combarro tiña un cine tamén, onde estaba? Bueno, un cine, un salón que fixera o cura aí detrás da iglesia de San Bernardo. E ali facían, pois, así, teatros, os chavales de aquí, porque claro, non había nada. Teatros, a cabalgata dos reis, o nacimiento viviente, e entonces íbamos ali. Eu alá iba con meu irmán e máis con miña prima Ali, que son do mesmo tempo. A meu irmán nadie me quería coller porque era gordiño. A Ali sí que era delgadiña, que era unha mal comedora, máis os dous. E iba con eles, e claro, daquela xa era así unha chavaliña, e tiña que salir con eles, senón non había... Non se salía, nada, non é como agora. E mira, hai unha canción que di debaixo da chousa está a praia. Por que diso, esa canción? Eso non sei. Había unha praia aí na chousa antes. Había, era onde iba eu a bañarme. Claro. E eu, mas todas rapazas. Claro, aí onde a plaza, aí era unha playa todo. A veces chegaba mar arriba, había que... En vez de vir por onde é da Casaliña, agora, para que entendes por onde é o... Pois había que atravesar pola casa de señora La Pechuga, así para arriba, onde é de Trini, para que entendes aí. E cruzar por ali, porque o mar chegaba, ele bañábamos, ali foi onde empecé a mariscar. Claro. Debaixo onde é esa tienda agora, esa taberna, xa andábamos ali, e ali foi onde empecé eu a mariscar. Cavaba, claro, porque eu xa no campo tamén tiñamos sempre huertas, vemos? Entón sempre traballaba, a rapaziñas de 8 anos xa poñía patatas. Carai. Entón xa sabía andar co azadón. E cando empecé a andar ali, pois claro, non conocía as ameixas, porque claro, unhas finas, babosas, as de can, que lle chamábamos, así unhas que non sirven. E pois unha señora que chamaban Carmen, pois chegábamos arriba dali do muelle, do que había, e dixía, mira, estas non, estas son as finas, iso, tal. Claro, a enseñarme como eran, despois xa íbamos, pois xa iba con túas tías, xa íbamos que chovera, que ventara, íbamos sempre. Claro. E domingos, e cando as mareas, porque o marisqueo sobre vai en función das mareas. Claro. Tanto podes ir máis temprano como máis tarde. Á tarde nunca, sempre á mañá. E así, eu gustaba moito. Sí, e sobre que idade empezaches aí a mariscar? Xa che digo, cando iba ao instituto e todo, xa ganei aos berberechos de noite para comprar o uniforme do instituto. Do instituto, carai. Home, claro. Claro, de alguma maneira. Sí, antes non era como agora. E que recordos gardas aí da túa época como mariscadora? Todos vos, os compañeiros, con todo. O máis malo foi que pasamos cando foi do Prestige. Que un día estábamos ali a mariscar alá en Campelo, e eu viña con túa tía na chalana, con Lola, e dixenlle, bueno, mañán a que hora é? E dime ela, non, mañán non vimos. Como non vimos? E logo, pois, non ves que, dixeu, pero aquí non chegou.
Ai, non importa, pero cerran todo e tal, pasamos, mima, pasamos. E despois íbamos ao muelle, a ese muelle xa novo, antes de haber o Puerto Deportivo. Íbamos ali axudar a facer o que sabía atar, as redes. As redes. E cousas para facer a valla que fixeron para que non entrara aquí. Entón, sí. Bueno, en vez de ir a mariscar, tiveches que ir a axudar, claro. Sí, bueno, pois pagaron tamén, algo tamén pagaron. Pero, bueno, perdemos moito. E despois tuvemos que ir a cavar, ti non te acordas da riada, primeiro dos fuegos, no 2006. No 2006, sabes que houve moito fuego aquí. Sí, moitos incendios. Eu sei que se limpiaban as ventanas, eu estaba nunha casa limpiando ventanas, porque tamén iba a limpiar casas e pisos, no verán e todo. E a mamá que me coidaba de Manuel. Entón chegaba e digo, aquí se xa limpiei, todo sucio e todo, claro, era do fume, de todo. E despois veu a riada, e a riada baixou todo, desde o Pereiro, desde arriba do Pereiro, baixou todo por aí abaixo, os muiños, que nos tiñamos un muiño alá 24 horas de molienda, e quedamos sin el, chamámoslle o muiño dos rapazas. E os troncos dos árboles, todo veu hasta a playa. E despois a playa quedou, enterrábamos hasta aquí. Sí, que a veces quedamos, tiñamos que axudar a compañeira a tirarte e quedabas enterrado. E pois tuvemos un tempo para regenerar a playa, acabar toda, darlle a volta, eso. Claro, para despois volver poder mariscar. Eso. Ainda estuvemos tempo, Eu creo que estuvemos 2 anos ainda coa esa cousa, moito tempo, sí. E despois tamén traballaches, tiveches un montón de traballos, traballaches tamén nunha fábrica de conservas, non? Sí, en Pescamar. Como era traballar ali? Ben, había que facer de todo, entrabas ali e non sabías facer nada, porque todas as cousas teñen un nombre distinto, e todo, e moitas na cinta que chamaban, pois a limpiarlo o peixe, a limpiar atún, listado, e máis o bonito, cando viña o bonito fresco, xa íbamos a abrilo, e todo eso, unhas veces se lía, outras veces nos cocedores, moitas cousas, sí. Pero o máis era para empacar as latas, o pulpo, a man, sí, tamén. E outras veces tocábache de andar de quedar, depois á tarde, de quedar a limpiar. Se dixeran, queres quedar a traballar? Eu casi sempre quedaba. Algúna vez tiña medo de vir de noite por aí, e despois unha compañeira de aquí, que a pobre xa falleceu, dixeme ela, nena, cando queiras, Ángeles, que ela chamame Ángeles, cando queiras quedar a traballar, queda, que depois vas comigo, mas co meu home. E entón, sí, sempre que me dixían, sempre quedaba, porque claro, é verdad. Sí, pero sí, estaba contenta. Sí, non? En xeral. E se tiveses que elixir, con que quedarías? Marisqueo ou coa fábrica? Co marisqueo mellor, porque o marisqueo ibas á mañá e pois á tarde ainda podías ir a outro traballo. Teñas libre, claro. E aí, según a marea tamén. E na fábrica había que estar desde a mañá, vir a comer rápido, que te traía, porque claro, e despois volver á tarde, e, bueno, xa era cousa de todo o día. Seguilles coa playa despois. No momento que estabas á fábrica non podías ir a mariscar, claro. Claro, mentre estaba ali, pero daquela como ainda non entrara a lei da profesional, entendes, que ainda non éramos profesionales, despois cando nos meteron na Seguridade Social, eso foi cando xa había que elegir unha cousa ou outra. Claro. Claro. Sí. Quen foi do Siteo Pérez e que aprendiches del? Que nos podes dicir? O Siteo Pérez foi un señor de Sober, de Lugo, que veu aquí facer aguardiente, facía a tus veciños, a tua abuela, a tuas tías, todos. Sí, eu creo que cheguei a coñecer. Todos, sí. E veu aquí, xa viña ao final do pai, e veu desde 14 anos a facer aguardiente. E pois viñéramos un irmán a Chancelas, a Samieira, e ele por aquí sempre. E despois iba asentando a pota, sentaba aquí na nosa, xunta a escuela, e aí onde máis facían, aquí facían todos. E despois de aí, pois había como 3 ou 4 sitios que tamén tiñan un sitio pendello para
Final de Laredo, Rosado Souto, na de Hortensia, sí, moitos sitios. A isto, dixe, bueno, realmente para ali, pois ali ven uns que estaban máis cercanos, ali facían menos, onde máis facían era nós, sempre porque éramos cerca, estaba a fonte e no campo e todo, porque claro, utilizar a agua. E moi ben. E aprendiches del algo? Ai, sí, enseñoume a facer licor café, a aguardiente tostada, moito. Xa me dicía que eu que tiña, xa se me puxera que xa sabía facelo. Pero claro, faltaba a pota, que non tiña. Claro. Despois, cando empezaron a prohibir en vez de facelo así en varios sitios, porque ali iba a aldea tamén por aí, iba o Sidrás, o Xubiño, San Martiño, Fontenla, onde chamaron, o Pereiro, moitos sitios. Pero despois, a Xunta, cando veo a Xunta e todo iso, empezaron a poñer solfas aquí en Combarro, nun sitio solo, que alá na casa en Casa Albito, na casa do Monte, na de Antonio de Parada, na dos pais, ali. E pois todos tiñamos que ir ali. E fomos ali uns anos, ainda fomos 10 ou 12 anos, ali facelo. E ben, si era cando viña o aguardienteiro, que viña no mes de outubro, e estaba hasta o mes de enero, polo menos, según o seu ano como fora da cosecha que houbera. E ali era como non tiñamos televisión, non tiñamos nada. E ali todo o rapaz íamos, asábamos castañas. Como así? E si, íbase para ali, e a mirar, a meterlle leña á pota, pero parecía que estaba a dormir, e enseguida se lle metías un hacha, dixía, ei, pequena, coidado, non lle metas nada. Porque non lle metas nada. Porque ele xa sabía todo como tiña que ir o proceso. Está experimentado xa. Para nós era como se fora un máis da familia. Sí, moito. E mira, Armadiña, aquí onde estamos, ten moito que ver cun equipo de fútbol, como xa sabes. E ali xogaba teu fillo, non? Como eran aqueles domingos que ías? Bueno, porque me encanta o fútbol. Encanta o fútbol tamén. Gusta o mundo, ainda hoxe. Do Barcelona. Do Barcelona. E íbamos a Armadiña e a mirar, a subir por ali arriba, a mirar, así, onde fora ele, sempre iba. Ti ibas detrás, non? Si, gustábame moito, moito. Ainda hoxe me gusta. Si. E a él gustáballe tamén, non? Si, encantáballe, si. E ti contenta? Ele estaba contento, hombre. E así para ir remontando un poquinho, como ves agora o marisqueo na actualidade? Pois agora mellor que antes, porque cando antes viñan os compradores, a mellor viñan 3 compradores, viñan aquí á Praia do Padrón, un exemplo, había que esperar por elas, e o que che daban, a como che deran elas, había que vender, porque non podía ser de outra maneira. E cando foi que puxeron o do profesional da Seguridade Social e todo iso, pois fixeron a lonja, que ao principio ainda estuvo cerrada 3 anos, porque os máis de 4 ignorantes dicían que non, que coa lonja que íbamos a estar peor, que íbamos a estar mal. E ao contrario, porque ali viñeron máis compradores, estaba toda a cousa máis... Mellorou. Sí, moito mellor. Agora teño máis precio, cando andaba eu non ganábamos as babosas, as japónicas a 2 euros, a 3 euros o quilo, non facíamos nada. Ai, mi má. E pois tiñamos, sí, nada, a verdad, eu dixo o que é. E agora están vendendo a un precio de medo, ainda ayer ali no periódico que hasta a 45 euros. Si, hai veces que sube un montón. Mi má, que ten o precio ou máis que a Navidades. Si, agora sí que... E fina agora hai pouco, porque daquela había moita fina. Eu collíamos caldeiros de fina, a tua tía, a tua abuela, que íamos moito xuntas. E 2 kilos de ameixas finas, unhas ameixas. Eu sempre collía as ameixas grandes, sempre iba. Tua abuela daballe bicos, cada vez que collía unha ameixa daballe un bico, si. E xa che digo, moi
un cambio ahora grandísimo. Ahora todo pola máquina, vai un cribado, non é coller todo como antes que se collía todo, non é que coller as pequeniñas, que xa o que vías ti que non era pequeniño, moi pequeniño xa non collías, pero bueno, había quen collía todo e vendía todo, sí. Antes hai 50 anos, sí, 50, 60, bueno, aquí había os berberechos, cando íamos de noite, collíamos, puñámoslo de noite na agua, o 1 de outubro, empezaba o 1 de outubro e terminaba hasta o 1 de marzo. Era a campaña que había, despois se cerraba. Ese día a noite, o víspera, xa estábamos no muelle da rúa esperando que baixara o mar e baixábamos xa como a bueno. E pois tiñamos así uns muñicos, puñámos o pé dentro daquele muñico dos cestos que levábamos ás uvas e todo, puñámos así, e pois collías os iberichos así, todos así, puñados, volta. Mi má era unha maravilla, unha maravilla. E agora andar ao quilo, e cando veo, ao quilo, coller un e coller lín. Eu penso que é do que vai para o mar, do que vai para o mar, sí. A japónica esa tamén sei se lle comería moito, porque está á mesma altura que o berberecho. Pode ser. Se a fina non, que a fina está fonte. Bueno, e agora xa a ultimísima pregunta. Que gardarías na túa palleira? Pode ser, pois, algo que non sexa físico, sentimental, o que ti vexas, así, algo que ti aprecias un montón, que dirías, isto gárdomo, e gárdomo aquí. Gardar, diría que gardar a quen quero moito, a quen quero máis, a miña nai, bueno, xa era e meus irmáns tamén, pero Manuel, para mí, é o principal, o meu fillo, claro. O principal de todo. O de todo, de todo. Bueno, pois... Gardaríalle ali unha sorpresa para ele. Claro. Mira, sí. Sí, gardaríalle unha sorpresa para ele de bo que é, de que nunca me dou problemas, hasta a fecha, nunca. Nunca. Nunca, nin de pequeno, nin na hora de maior, nin nunca, ao contrario. Ao contrario, sí. Pois quedámonos con iso, gardámoslo. Moi ben, por todo se ben, con todos, a abuela, con todos. Sí. Pois gardamos iso e moitas grazas por estar aquí hoxe. Encantada de compartir este rato contigo. Vale, ainda había moitas cousas máis que contar, pero bueno, hai que deixar para outro día. Hai que deixar para outra.